Ben, isto é unha mostra de como traballar o termoplástico para crear protectores para os dedos para uso nas artes marciais históricas europeas. Vou colocar neste vídeo, na parte inferior, links ao produto en Amazon para compra. Eu comprei apenas 3 gramos. Foran suficientes para fabricar unha protección para o dedo maior e unha para o dedo índice, que son os que normalmente fican máis expostos ao facer digitación delicada da empuñadura da espada. ¿Sí? Entón, o sistema é moito simple. O termoplástico pode ser fundido, moldeado e volto a fundir outra vez, e cando enfría fica duro. Entón, apenas é necesario un copo de agua quente, as instruccións din 80 graus, mas quente é suficiente, e un copo de auga fría. Entón vou acercar o copo de auga quente á cámara para que podáis ver como estes restos que ficaran de fabricar os protectores dos dedos, ao ser introducidos dentro da agua, viran de branco para preto. ¿Sí? E entón, en cuanto iso sucede, cousa apenas duns segundos ter algunha ferramenta para poder apañar do fundo do copo o termoplástico, que como podeis ver está xa transparente, prácticamente transparente de todo. Co termoplástico transparente, o termoplástico fica doado de moldar. Aguanta bastante tempo, é posible darlle forma con facilidade e é posible volver colocalo na agua quente para que abrando outra vez. Unha vez está duro, fica considerablemente duro. ¿Sí? É posible facer formas moito grosas para que teña maior resistencia ou máis flexibles, un bocadinho máis flexibles, mas en xeral fica duro. E o que vou facer agora, porque xa teño feita a forma, o plástico é posible colocalo por cima do dedo para dar a forma que lle querades dar. Non está moi quente, non queima. E é posible tamén ir facendo unha peza aos poucos, por exemplo, como esta, pois acrescentar un reforzo. Por exemplo, nesta parte superior, que ficou un bocadinho máis exposta. ¿Sí? É posible dar forma ao plástico, cos dedos, é posible traballalo como se fose plasticina, prácticamente, é posible mesmo utilizar unha faca afiada para cortar partes do plástico. É máis doado de cortar que de esmagar, o que é bon para o noso propósito. ¿Sí? E as partes cortadas poden ser voltas a fundir e acrescentadas a outras partes da peza. ¿Sí? E cando a peza ten a forma desexada, como é o caso desta, como vos dicía, ainda aguanta bastante tempo. E cando a peza ten a forma desexada, ¿sí? A forma que pretendo que teña, veis que ainda está transparente no lugar no que coloquei a peza acrescentada. Ben, pois, entón, podemos colocar a peza na auga fría, e a auga fría é apenas para acelerar o proceso e para axudar a que reteña a forma, porque esta peza é bastante ríxida, mas ao facer unha peza moito grande que tenga a forma do dedo, ao retirarla é fácil, cando está quente e do plástico, é fácil que perda a forma. Non? Entón, ter auga quente axuda a ter auga fría axuda a poder tirar a peza, ou mesmo meter a peza co dedo inteira e deixala a refrecer dentro da auga, e desa forma fica coa forma
da forma adecuada. Entón, bom, podéis ver que ao ir arrefrecendo a peza vai ficando máis menos transparente, ¿sí? E cando... Ben, e como parte final da mostra do vídeo, agora que xa deixei arrefrecer e podeis comprobar que a peza está xa prácticamente branca na súa totalidade, quería mostrarvos que o resultado é considerablemente seguro e eficaz, mesmo sen a protección acrescentada dunha luva. E entón, para iso, vou reclutar a axuda da miña fiel maza medieval, que afortunadamente nunca necesitei utilizar en aulas para poñer orden. Vamos comezar pola parte menos contundente e facer as probas pertinentes. Podéis ver... Bom, son golpes consideráveis, mas o dedo continua a estar ben e a peza tamén, ¿sí? E podemos probar tamén outro extremo. Ben, non teño, francamente, non teño pontería suficiente para facer unha demostración a plena forza e tampouco acho que a defensa fose a ser suficiente. Non penso que ningún tipo de protección sexa unha excusa para unha forza excesiva, mas sim pode axudar a evitar accidentes e lesións indesexadas. Entón, bon, isto dá unha flexibilidade razoável, é posible continuar a manipular cousas porque deixamos a parte inferior do dedo á vista e acho que pode ser unha solución útil, razoável, para o uso que facemos lixeiro da forza en aulas. ¿Sí? É un resultado máis que razonável, que permite variazóns no... Na pegada, como vos dixen antes, o pulgar desta luva tamén está reforzado desta maneira e teño unha posibilidade máis que suficiente de facer pegadas variadas. Podo pegar na arma sen moito problema, ¿sí? Facer distintas formas de empuñar, como podeis ver. Bom, un compromiso, unha forma de reforzar en lugares puntuais as nosas defensas nas mãos. Repito, vais ter o link para o item abaixo, é un termoplástico a moitas marcas. Recomendo-vos que experimentéis e fagáis as probas necesarias para poder explorar pola vosa conta e bon, ver se serve para as vosas necesidades. Como sempre con estas cousas, tende cuidado, traballade con cautela e falai coa xente da vosa sala, da vosa escola, para que vos recomenden o que a eles lles parezca razoable. Falamos outro día.